Moi boas, dámoslles a benvida a Longa Lingua, que se aínda non coñecen, é un podcast da Mesa pola Normalización Lingüística no que tratamos a situación do galego, os seus problemas, circunstancias, pois en moi diversos ámbitos. Neste caso, contamos coa presenza de Xosé Manuel Sánchez Rei, profesor de Filoloxía Galega e Portuguesa na Universidade da Coruña. Moi boas, Xosé Manuel. Hola, buen día, ¿qué tal? En primeiro lugar, imos tratar de que varias das súas obras pois céntranse nos cantares populares da Coruña. Que foi o que o levou a investigar neste eido? É unha longa historia, e como longa lingua é unha longa historia tamén. Hai uns anos fixeramos na Agrupación Cultural Alexandre Bóveda un ciclo sobre toponimia da comarca, da cidade e dos arredores. E entón, para aquel ciclo de palestras, eu preparara pois os topónimos que aparecían nos cantares da contorna, nos cantares ali da rexión. E ficaron aí os materiais. E a partir de aí, pois, un día decidí, xa que estaban aquí todos compilados, que son da comarca da Coruña, o século XVIII, XIX, pois, vou tentar darlles aí un xeito para se publicaren. E entrei en contacto con Aiovento, e moi gentilmente, pois, aceptaron rapidamente a proposta, publicáronse, e dali pouco tempo houve que facer unha reedición, porque se esgotou a primeira, e entón, pois, foi así unha cousa bastante estimulante no seu momento. Había unha cantidade numerosa destas cantigas que vostede estudou pois sen investigar ou arquivadas, que non viran a luz? Moitas delas xa foran publicadas nos cancioneiros do século XIX, de Ballesteros, Saco Arce, Valladares e algúns outros. Outras foron, digamos, compiladas, as menos foron compiladas directamente a persoas. Mais, xa digo, a maioría delas foi xa publicada, foi xa editada no seu tempo, o que si, moitas delas tamén estaban sen actualizar ortográficamente, sen optimizar lingüísticamente, que é un tema tamén de relevo para ese tipo de manifestacións artísticas. Iso que fixen foi, pois, ir por esa vía de actualizalas ortográficamente e optimizalas tamén lingüísticamente. Estas cantigas eran descoñecidas pola sociedade, neste caso pola sociedade coruñesa? Algunhas non, porque algunhas xa facían parte digamos, do patrimonio da comarca, algunhas mesmo xa eran cantadas por Cánticas da Terra, que é un coro que se funda no ano 1919, cando tamén se fundan as Irmandades da Fala. Algunhas xa eran, digamos, populares ou coñecidas na cidade. Outras, pois, eran bastante pouco coñecidas, porque son do século XVIII, algunhas xa nin se lembraban. Outras, curiosamente, eran bastante populares, bastante coñecidas na zona. Estas cantigas en que cancioneiros estaban recollidas? Non sei se nos pode comentar así. Moitas delas estaban compiladas no cancioneiro de Pérez Ballesteros, que é un cancioneiro moi importante, en 3 volumes, que se publica en 1875 e 1876. Mais os cantares xa foran compilados desde 1850 en adiante, entón teñen unha historia bastante xeitosa. Outras son do século XVIII. Son as primeiras que se compilan, son produto do traballo de Cornide, o traballo de Sobreira, o traballo de o Padre Sarmiento, e son, pois, digamos, as máis antigas. Outras tamén xa son máis recentes, do cancioneiro de Saco Arce, de Valladares, pero son todas, digamos, dos cancioneiros clásicos galegos. Creo que este tipo de cancioneiros deberían estar dispoñibles pois para a consulta pública, por exemplo, na Totalmente. rede ou... Totalmente. Iso fai parte da nosa cultura, do noso legado cultural, entón debían estar todos eles, polo menos, disponibilizados para se poderem consultar, sen dúbida. Esta é unha labor que deberían facer as institucións ou darlle máis pulo? Debían implicarse máis. Tanto as estritamente vinculadas á lingua e á cultura, como aquel outras tamén relacionadas coa institucións, digamos, políticas e gobernamentais. Debían implicarse máis porque é un legado que ten moita importancia, non? Aínda hoxe se canta en galego, aínda hoxe hai, pois, grupos que levan o mundo adiante a nosa música, os nosos cantares, e entón é un potencial cultural moi relevante que debía estar naturalmente a disposición do público. Entón, claro, nese sentido, a Coruña, neste caso, nalgúnas das súas obras, ou Galicia no seu conxunto,
ten un patrimonio moi rico, neste caso nos séculos XVIII ou XIX, que lo vende. Cantares tradicionais hai perto dos 30.000, que non andamos mal de cantares tradicionais. Despois, doutras manifestacións artísticas, calculase que hai perto de 80.000 refráns e unhas 1.500 narracións. Entón non andamos nada mal de literatura tradicional. Andamos moi ben. Mesmo hai países próximos xeográficamente que non teñen ese potencial cultural, non? Entón, todo iso fai parte dunha poderosa ferramenta identitaria e debe ser, pois, naturalmente coñecida, espallada. Algúns son moi antigos, no século XVIII, XVII, pero outros son espontáneos, nacen como as regueifas, non? Regueifas de Bergantiños ou os brindos das montañas do leste do país, nacen espontáneamente. Lembro algúns que se fixeron moi populares a partir de músicas que xa eran tamén antigas, que apareceron nos anos 90 e aínda hoxe teñen a súa trayectoria e teñen se cantan. Eran así un pouco simpáticos no seu momento, mas aínda hoxe temos esa capacidade para xerarmos cantares tradicionais nas festas familiares, nas foliadas, nas polavilas, nos seráns. Entón é unha riqueza que hai que potenciar naturalmente. Pensa que incluso dentro da nosa sociedade é en parte descoñecida toda esta riqueza da lírica oral ou nos refráns ou nas cantigas? Penso que é bastante descoñecida, porque todo o mundo é capaz de botar unha cantarea. Todo o mundo, máis ou menos, todo o mundo coñece unha ou dúas ou tres cancións tradicionais ou poesías populares destas. Que coñeza o resto das 30.000 xa é máis complexo, non? Mas é bastante descoñecida, porque hai un potencial aí lingüístico, toponímico, etnográfico, histórico, antropolóxico, que é unha verdadeira fonte de información. E coa axuda destas cantigas tamén se pode facer como unha radiografía do que era o contexto do tempo, neste caso do século XVIII ou XIX, non? Non sei se diría radiografía. Eu diría que aproximan bastante a sociedade, a cultura e o contexto da época. Non son fotografías exactas, realmente, non? Mas sei que serven para termos unha idea, digamos, uns apuntamentos sobre como era esa sociedade. Se falan certo tipo de léxico, se nos transmite certo tipo tamén de realidades vinculadas ao mundo tradicional, ao mundo rural, mariñeiro, dos artesáns. Entón, sí que ten aí unha capacidade para nos informar. Non é unha fotografía exacta, porque non hai fotografías exactas, mas sí que ten aí unha capacidade moi poderosa para nos transmitir certas informacións. A raíz das súas investigacións, nalgúnas destas cantigas tamén se podería como abstraer como era máis ou menos a situación da lingua pois nesta época, un pouco a grandes rasgos. Moi poucas falan da lingua, mas todas están en lingua galega. O cancioneo tradicional galego está en lingua galega. E o que non está en lingua galega pertence a outras culturas ou outras tradicións, pode ser moi popular, pode ser moi coñecido, mas non fai parte da tradición galega por esa vía. Mas, lingüísticamente, sí que nos ofrece moitas pistas, moitas achegas e moitas informacións sobre como era o galego do século XVIII, como era o galego do século XIX. Moitas delas están localizadas xeográficamente. Ballesteros, por exemplo, localiza as máis delas. E Sacoarce tamén. Entón, como están localizadas en tal freguesía, en tal comarca, en tal aldea, foron colixidas esta e outras cantigas, infórmasenos indirectamente de como era o galego desa época e naquela zona en que foron colixidas. Entón, ten un valor tamén, como dicía, moi poderoso. Como dixen un momentiño, moi poucas informan directamente da lingua. Moi poucas falan da lingua, mas todas elas transmiten como era a lingua na altura. Ou hoxe, por outro lado. Porque nestas cantigas tamén se poden apreciar como variedades de distintos puntos da Galicia. Sí. E algunhas son típicamente da faixa occidental. Hai unha moi popular na zona de Arteixo que é Alañas non voo, que dormen no chan, despachan os mozos ás 3 da mañán. Arriba de chan e mañán non se pode prohibir
da faixa occidental. Entón, hai algunhas que son pois moi características de certas rexións, outras de outras áreas, entón teñen aí tamén un potencial pois moi interesante tamén dialectalmente, algunhas delas. Mm. Porque moitas das cantigas, como esta que acaba de comentar, tamén teñen pois elementos xeográficos que axudan a ubicar un pouco de Sí, sí, onde. sí, esta mesma que se canta así en Arteixo tamén se canta en Corme. Entón cambian no, pues, o nome de Lañas por Corme, reproduces ali. Mais, como teñen esa rima, esta en particular, chan con mañán, só pode provir das rexións occidentais. Outras xa proveñen das rexións orientais ou centrais, pola rima tamén que teñen, mais moitos son esquemas. Moitas cantigas son esquemas, ou son variantes en que se muda pois, un verso ou o nome da vila, o nome da aldea ou da rúa, entón, pois, son modelos, moitas delas. E nestas cantigas tamén se pode apreciar como foi pois, evolucionando a lingua galega ata o día de hoxe, non? Porque ao mellor nalgúnas destas cantigas hai trazos lingüísticos que non están presentes hoxe en día. Todas son do século XVIII, XIX, comezos do XX, entón estamos no que se chama galego contemporáneo. En xeral, a lingua é prácticamente a mesma que hoxe, en xeral. Hai cousas que hoxe en día teñen menos uso, por motivos diversos. Unha, porque a lingua evoluiu dunha maneira, outra, pola influencia do español. Mais, por exemplo, nas cantigas tradicionais hai elementos moi idiosincráticos do galego, como o futuro do disxuntivo, que hoxe en día desapareceu pola influencia do español. Entón tamén serven, en moitos casos, como algunhas delas, como modelos lingüísticos, como se debe empregar certo tipo de expresións idiomáticas ou lingüísticas en un contexto moi concreto, como se debería promocionar tamén ese tipo de construcións. Por exemplo, ahora mesmo o futuro do disxuntivo, de que falábamos. Cre que se deberan recuperar algunhas destas formas lingüísticas que se usaban nesas cantigas para hoxe en día? Totalmente, totalmente. Hai uns meses publiquei un traballiño en Polonia indicando como o cancionero tradicional pode axudar para mellorar a lingua en aspectos moi concretos da gramática, porque mantén aínda esas características máis singulares do galego. Entón, pois, sí que pode ser unha ferramenta moi interesante. E como comentaba antes tamén que o castelán que influíu nesta lingua, non? Sí, hai bastantes interferencias. O español está presente na Galiza desde hai tempo, entón influiu ao modo da xente se expresar e tamén naturalmente as composicións se facían espontaneamente neste tipo de manifestacións, o cal non quita que non se poidan corrixir. Cando hai, por exemplo, unha rima que impide que se corrixa, se rima, por exemplo, vos con Dios, pois é moi difícil corrixir. Ora, cando polo medio aparece a palabra ventana e non interfire nin na rima nin na medida dos versos, por que non podemos corrixir iso por xanela ou fiestra? Entón, pois, sí que se podía, está interferido, naturalmente, mas pode tamén emendarse en moitas ocasións. Por tanto, eu son partidario de evoluir para esa vía e tratar de aprimorar a lingua, tamén nos cantares tradicionais. Ao fin e ao cabo, son parte da nosa cultura, da nosa lingua. Unha cousa é como se corixan, outra cousa é como se compilen e outra cousa é como se transmitan despois, non? Pode tamén facerse unha edición en que se diga, pois, foi así coleccionado, mas pensamos que debe usarse tal forma ou tal outra, que é o que fixe con ese libro, con Cantar na Coruña. Por que algúns destas cantigas pois a xente pois cantábase en castelán se mellor maiormente pois falaban galego? É unha pregunta tamén de moito interese. Supoño que hai varias explicacións, e unha delas é cando as persoas ian, por exemplo, traballar a España, ian a Sega, voltaban cantando poesías moi parecidas ás galegas, mas en español. Esa é unha vía de entrada de cantares en español. E outra tamén pola diglosia,
que existía tamén neses momentos. Entón, pois, cantar 2 versos en español, 2 en galego, parece que daba un pouco máis de prestixio, un pouco máis de xeito a eses cantares, non? Cando se funda, no 1874, a Sociedade El Folclore Gallego, o primeiro que reivindican é que hai que compilar todo ese tipo de manifestacións artísticas, porque senón poden desaparecer. Ballesteros, por exemplo, publica o seu cancioneiro e non recolle ningún en español, porque consideran que iso non é literatura galega, tradicional. E Pardo Bazán, nada sospeitosa de ser galeguista ou de ser unha liña identitaria ou nacionalitaria co país, ten moi claro que aquilo é poesía galega e que o outro é poesía de outras partes, pero non é. Pardo Bazán foi unha das fundadoras de Folclore Gallego. E entón teñen claro que non é esa vía a que hai que seguir, hai que compilar primeiro o que está a punto de desaparecer, porque xa nese momento xa había o temor, nese momento xa había tamén cantares en español. O cancionero de Xaco Arce que contén cantares en español. Entón, optan por daren preferencia justamente ao máis xenuíno, que son os cantares en galego. E na banda oriental de Galicia, ao mellor lindando con Asturias ou León, tamén hai máis influencia do castelán nas cantigas. Tamén pode falarse de que hai esa influencia, mas en xeral están bastante, todas elas están bastante transmitidas en galego. Pode haber pois, unha expresión, un léxico típico daquela zona, xa con desas rexións, non? Mas en xeral están todas en galego. Como digo, pode haber algún verso, algunha influencia máis acentuada, mas nada que non pode emendarse. Como xa comentábamos antes un pouco, nestas cantigas hai como unhas estruturas recorrentes que se van repetindo. Sí, moitas, en que moitas delas só se diferencian pois, nun verso. Moitas delas teñen, se cadra, un topónimo que as identifica. Entón, o tipo de estrutura, o tipo de poesía é o mesmo, é idéntico en moitas partes do país, non? Son case sempre poesías de 4 versos ou de 3, entón é un sistema, un modelo que se repite. E en ocasións, pois, como digo, só muda un verso, só muda o topónimo, só muda unha expresión para llevar en ese ton local ou esa localización máis concreta. Moitas cantigas, como tamén un pouco mencionados ao principio, seguen vivas hoxe en día pois en artistas que están desenvolvendo a súa carreira. Sí. Xavier Díaz, Mondra, Tanxugueiras, Sés, toda a Escuxía, temos aí un potencial musical moi interesante. Que acontece? Que o que se modificou foi, digamos, o proceso de transmisión e o proceso de, digamos, que se fai con estas cantigas. Hoxe en día fan parte de escenarios, non? Fan parte de foliadas, escenarios a nivel galego e a nivel internacional, que temos que estar tamén moi contentes por iso. Mas, por exemplo, perdeuse a transmisión xa nas vías tradicionais, nas casas, despois de acabar un labor, despois de acabar unha tarefa no campo, e aí a muller tivo unha responsabilidade moi notoria. Foron as mulleres as que transmitiron as máis desas cantigas. Aínda hoxe, as persoas que van de traballo de campo e van de recolleita por aí, se entrevistan, pois, imagina, 20 persoas, 18, 17 son mulleres. 17 son as que cantan en galego. Pode haber, pois, 3 homes que tamén cantan en galego, mas as máis son sempre mulleres. Eso xa dicía Sarmiento, Murguía, González de Sada, e mesmo había unha referencia dun xuiz, dun magistrado español, Nicolás Tenorio, que escribiu nos inicios do século XX unha obra así moi interesante que se chamaba La aldea gallega. E entón, el ficaba absolutamente sorprendido de como todas as
tarefas que se facían nos labores do campo eran sempre, ou case sempre, cantadas por mulleres. Chamaba a atención a este home, non? Estivo ali, penso que foi en Viana do Bolo, durante uns anos de xuiz, e estaba pois, sorprendidísimo de que todos os labores, todos os traballos do campo, eran sempre acompañados por cantigas. E sempre mulleres as que desenvolvían eses cantares. Porque moitas destas persoas a veces pois chega a impresionar a riqueza destas cantigas que creaban estas persoas que moitas veces non foron ao colexio nin foron a institucións. Non, aí tamén, noutros dos libros que trato do cancioneiro, poño en valor como as cantigas tradicionais e toda esa literatura tradicional, non só as cantigas tradicionais, as narracións, outro tipo de tamén de composicións, servían en moitos casos como ferramentas, digamos, intelectuais para memorizar, para aprender nomes, para lembrar pois, cantares. As únicas, ás veces, maneiras que tiñan as persoas da época que non podían ir á escola, e as poucas que ian á escola pois, estaban en español sendo escolarizadas, unha das poucas ferramentas que tiñan para exercitaren a memoria e a lingua e a capacidade de crear en novos textos era justamente a literatura tradicional. Entón, aí sí que tivo tamén unha moi poderosa axuda. Non só porque xeraron esas 30.000 composicións, mas tamén porque serviu como ferramenta intelectual. Claro, podemos imaginar pois, unha tarefa, un labor tradicional, un labor que concluía, acababa todo o mundo cantando, entón había que improvisar e había que botar mão pois, nunhas novas cantigas. Era o momento de dar un pouco o cerebro e pois, vou tamén xerar unha cantiga ou espontaneamente, non? Ou non, cada vez xa se aprendían noutro sitio ou viñan xa con elas de outras partes, mas o feito de reproducir e de xeraren, sen dúbida, tivo moita relevancia para esas persoas poderen desenvolver as súas capacidades intelectuais, memorísticas, lingüísticas, en fin, sen dúbida. Porque esta literatura popular xerouse maiormente en clases populares. Sí, sí, é unha literatura tradicional vinculada ás clases populares, ás clases menos favorecidas. Moitas delas hai poesías fermosísimas, poesías, cantares fermosísimos, nunha sutileza estética moi marcada, que chaman a atención pola súa fermosura, que non invexan nada outras composicións da literatura culta, chamada culta, non? Mas foron sempre xeradas polas clases menos favorecidas, case sempre por mulleres, máis vinculadas pois, ao mundo rural, ao mundo tradicional, ao mundo mariñeiro, artesán. Entón, e hai pois, moitísimas tipoloxías deses cantares, mas sempre, como decías antes, vinculadas ás clases populares. Porque as clases máis altas ou cultas estaban un pouco desligadas deste ámbito. Hai que ter en conta que moitas das clases, a gran tipoloxía que hai de clases populares nos séculos XVIII, XIX, pois son monolingües en galego. Calcúlase que alrededor de 90% da población no século XIX era monolingüe en galego. O 10% restante pois era daquela forma bilingüe, pode ser. Mas moitas desas clases dirixentes, ese 10%, non eran naturais da Galiza, proviñan doutras rexións da Península Ibérica. Entón, non tiñan o galego como lingua normal, non se interesaba o máis mínimo, e entón é lógico que estivesen totalmente desvinculadas desa literatura tradicional, con algunhas excepcións, naturalmente, mas en xeral as clases máis cultas, máis estudadas, non participaban dese tipo de literatura. E estes compiladores que compilaron moitas destas cantigas eran galegos ou moitos viñan de fora a interesarse polas nosas cantigas? Os máis deles eran galegos, mas houve tamén casos de persoas de fora que ficaron pois, moi sorprendidas, gratamente sorprendidas coa cantidade de cantares, de música lírica tradicional, e unha delas foi esta excelente musicóloga Dorothea Schubert, que desenvolveu con Antón Santamarina un labor extraordinario de unha compilación maravillosa de cantares máis modernos, do século XX, finais dos anos 70 e 80, mas é un exemplo moi claro de como persoas
doutras partes de Europa, pois ficaron tamén moi sorprendidas, gratamente sorprendidas, coa riqueza do cancioneiro tradicional galego. Moitas destas cantigas hoxe en día, como xa comentaba antes, que se rompeu esa cadea de transmisión, poden seguir vivas na xente pois, a través das músicas actuais, por exemplo. A través das músicas actuais, a través tamén dese fenómeno tan estimulante que son as foliadas, os seráns, as polavilas, que só se dá aquí, que eu saiba, en Galiza. Noutras partes de Europa non hai ese poderío da música tradicional. Non é nin peor nin mellor, non hai ese poderío. Mesmo en países en que a música popular tradicional ten moita importancia, como é o caso de Irlanda ou Escocia, non hai esa forza que ten aquí pois, o canto tradicional. Hoxe en día é imposible ver unha actuación dun grupo de música e que non aparecen ali pois, 5 ou 6 persoas bailando ou cantando, porque coñecen a letra ou porque saben os puntos do baile ou porque teñen aí esa conexión. E iso non acontece en outras partes de Europa. E non acontecía hai pois, 30 anos ou 20 anos. Hoxe en día pois temos aí digamos, unha moi poderosa unha ferramenta moi forte desa. E a música aí sí que serve para transmitir. Mas, como dicía antes, a transmisión tradicional perdeuse. E agora o que hai é o espectáculo, que dignamente é un modo de reivindicar tamén a lingua e a cultura galega, mas o xeito máis habitual de coñecer eses cantares, poesías, xa é a través da música, a través do espectáculo, a través das grabacións, a través dos concertos, de foliadas. Xa non é tanto a transmisión nos labores diarios das aldeas ou do mundo rural. Estas cantigas, pois, a través da música de hoxe, serven para seguir facendo medrar a lingua e facendo chegar pois, a novos públicos, a xente que está máis desconectada. Sí, é unha estrategia moi interesante a de potenciar tamén a lingua a través deste tipo de música. Porque hoxe en día en galego, hai músicas de todo tipo, desde o máis tradicional até o máis innovador, e o galego sempre ten cabida aí. O galego é unha lingua que serve para todo, mesmo para facer o rock metálico máis poderoso, máis digamos duro, como para o rap, como para uns boleros, para todo. E tamén, naturalmente, para a música tradicional, que moitos dos artistas que hoxe en día cantan galego estiveron vinculados a música tradicional, a música folk ou a formatos máis digamos, enxebres, entre aspas. Entón, nese sentido, estas cantigas tradicionais cree que seguirán vivas moitos anos máis, seguirán entre nós a través destas vías? Eu desexo que sí, Eu desexo que pois, todas estas cantigas, poesías e músicas sexan coñecidas primeiro polo pobo galego, mas como somos un pobo xeneroso temos de tamén facer partícipes o resto de povos do mundo e non podemos deixalos sós nesta encomenda. Claro que sí. Bueno, pois tras abordar estas moi interesantes reflexións sobre as cantigas galegas e a literatura popular, pois chegamos xa ao final deste episodio de Longa Lingua. Moitas grazas, Xosé Manuel, por acompañarnos hoxe. Grazas a vos. E a vostedes, moitas grazas por vernos e escoitarnos, e seguímonos vendo e escoitando pois no seguinte episodio de Longa Lingua. Moitas grazas.